Galiza o custo da vida subeu no último ano un 11%. No caso da electricidade, segue o seu medre desorbitado. Hoxe o Bloque Nacionalista Galego fai esta acción simbólica aquí no Parque Eólico de Monte Treito, no cruce entre os concellos de Rois, Dodro, Rianxo e Lousame, precisamente para denunciar todas estas cuestións. Galiza ten dereito a unha tarifa eléctrica propia que, como digo, abarate a súa factura da luz, que se considere a electricidade como un ben básico e que teña control público galego. Dende o Bloque Nacionalista Galego facemos unha chamada a todo o pobo galego para que nos acompañe o vindeiro domingo día 18 en Santiago de Compostela para reclamar unha saída xusta a esta crise e para que non acabemos pagando os de sempre. Mentres, efectivamente, as grandes eléctricas e as grandes fortunas siguen enriquecéndose á nosa conta. Hai alternativas, temos que rebelarnos contra esta orde establecida, contra a inacción dos gobernos, contra o castigo dos gobernos ao noso país e temos que mobilizarnos o próximo día 18. Agardámoste.